Boa noite, señoras e señores, benvidas unha xornada máis ás Pontes hoxe. Tempo neste xoves 30 de xullo de repasar a actualidade municipal e onde, por suposto, a imaxe do día é esta. É que esta tarde despedíamos as torres de refrigeración que durante os últimos 60 anos marcaron o skyline das Pontes e que custodiaban a cheminea. Foi da man dunha voadura controlada realizada pola empresa Lezama na que se empregaron 425 kilos de explosivo e, iso sí, con algunha que outra dificultade. Hoxe as Pontes e moitas xeracións de pontes e pontesas despedimos un dos símbolos identitarios da nosa vila. E que nos segundos desaparecían da nosa paisaxe urbana as 4 torres de refrigeración que formaban parte do complexo enerxético máis importante de todo o país, liderado por Endesa. Iso sí, a despedida destas 4 moles de formigón non estivo exenta de altercados, porque malia que pasado un minuto das 4 da tarde, as torres 3 e 4 xa eran tan só unha morea de formigón, un problema nas telecomunicacións da segunda línea de detonación retardaba a voadura das torres 1 e 2, ata case un cuarto de hora máis tarde do previsto. Construídas entre 1972 e 1976, con máis de 10 toneladas de formigón, estas 4 moles entraban en funcionamento no ano 78 para dar vida á central eléctrica máis importante da Península Ibérica, responsable do 5% da demanda de electricidade de todo o país. En algo menos de 4 segundos e da man de 425 kilos de explosivos, as 4 escoltas da cheminea caían aos seus pés para converterse nun recordo do que moitos quixeron captar as últimas instantáneas. Unha expectación semedida non só entre a veciñanza que xa nestes días atrás buscou o lugar máis axeitado para vivir en directo este proceso, senón tamén entre visitantes e incluso veciños de outros concellos da contorna que se desplazaron ata a nosa vila para vivir este momento histórico. Balcóns, terrazas, fallados, puntos altos e montes como da Carballeira, nos Alimpadoiros ou en Espiñaredo ou en lugares incluso como as propias augas do lago, serviron como ubicación para que veciños e curiosos vivisen unha das fases máis importantes do desmantelamento da central das Pontes, convertindo este proceso nun atractivo turístico. Iso sí, as medidas do dispositivo ideado pola Garda Civil, Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia, a Policía Local e Protección Civil evitaron calquer tipo de risco para a poboación, aínda que foi necesario cortar o tráfico e os accesos á zona para garantir a seguridade e integridade da zona de exclusión. Na mentras uns mirábamos con nostalgia a caída destas iconas que marcaron a nosa paisaxe e a historia industrial local, outros quedaban abraiados pola magnitude da demolición. E tamén houbo quen deu conta do seu rexeitamento, neste caso dende a Asociación en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes, que unha hora denantes da voadura celebrou unha protesta na esplanada do Centro de Interpretación da Mina, en a que novamente demandaron a paralización temporal destes traballos. Este xoves apagouse un dos grandes símbolos dunha era, deixando tras de sí unha densa nube de pó, un espazo baleiro no ceo e un burato imborrable na mirada de todas esas xeracións que medraron e viviron á sombra destes 4 xigantes que hoxe nos dicían adeus. Cambiamos de tema, ímonos agora ata o polígono industrial de Penapurreira, porque tal e como informábamos onte, a empresa Arteixo Telecom vende poñer en marcha un expediente de regulación de emprego temporal para os 78 traballadores e traballadoras da súa factoría da nosa vila. Finalmente, houbo acordo entre a representación dos traballadores e a dirección da empresa e vais a asumir ese novo ERTE. Os traballadores e traballadoras da Arteixo Telecom aceptaron onte a aplicación do expediente de regulación temporal de emprego para a totalidade da plantilla e que terá unha duración dun ano. Tras dunha difícil negociación entre a dirección da compañía e a representación sindical, a última hora de onte, a Asamblea de Traballadores ratificaba un documento que contempla a suspensión temporal dos 78 contratos en activo a día de hoxe por un máximo de 318 días, co compromiso de avaliar periódicamente as cargas de traballo para ir reincorporando o persoal segundo se vayan incrementando os pedidos na factoría ubicada en Penapurreira. O acordo chega tras varios días de negociacións e protestas por parte dos traballadores e traballadoras que recibían e por sorpresa días atrás esta decisión da dirección. De feito, malia amosar o seu rexeitamento coa proposta inicial, na que a xuízo do Comité de Empresa se deixaba desprotexer os empregados unha vez rematase o ano de aplicación, achegábanse posturas cun acordo no que, entre outras medidas, se inclúen complemento salarial do 82% para os traballadores que se atopen nos seus fogares, o mantemento das vacacións e unha cláusula de recuperación da prestación por desemprego. Asemade, tamén se vai crear unha comisión para avaliar mensualmente os pedidos e ir reincorporando progresivamente os traballadores e traballadoras denantes de alcanzar os 318 días máximos, ao que se vai sumar o deseño dun plan de viabilidade técnica industrial para garantir o mantemento operativo do centro de Penapurreira tras a fin do expediente. Dende a empresa apuntan que a actual situación do mercado, coa caída de encargos na fabricación de electrónica industrial e de componentes para sectores como aeroespacial, o mundo militar ou a defensa, obrigou a tomar esta medida e tamén a plantexarse unha nova diversificación, adaptando a súa produción a novos sectores e a outro tipo de clientes.
Con este expediente xa son 5 os que dende 2012 se aplican na factoría pontesa. O primeiro, dende que Mirai Investimentos, o holding empresarial de José Antonio Jainaga, entrase no accionariado do grupo hai algo máis dun ano. E imos xa cunha das citas estrela destes días, porque mañá arrinca unha nova edición do torneo de rugby praia Vila das Pontes. Sexta convocatoria desta cita, que vai, neste caso, inaugurarse cunha interesante xornada sobre sostenibilidade, coa presenza de varias empresas como Ence, Albac ou Reganosa na nosa vila, que van ofrecer unha xornada de información sobre os seus proxectos que pretenden instalar aquí nas Pontes. Onde mesmo presentábase non só este foro, senón tamén as distintas actividades das que poderemos desfrutar tanto mañá venres como o sábado. O Lago das Pontes acollerá o venres e o sábado unha convocatoria deportiva e lúdica das máis agardadas do verán, o torneo de rugby praia Vila das Pontes. Unha cita que se presentou aos medios onte mesmo e tamén no escenario que nunhas horas albergará 40 equipos de Galicia, Asturias ou Andalucía e a máis de 450 deportistas. O alcalde Valentín González Formoso, xunto co edil de Medio Ambiente Manuel Rodríguez e o presidente da Asociación Deportiva Montemedullo Llori Carballeira foron os encargados de dar a coñecer os entrexixos dunha das citas máis relevantes do verán e todo un referente do deporte e do ocio saudable, ademais do respeto polo medio ambiente. O lago ten mostrado esa gran ventaxa económica que é aportar un dinamismo distinto ao verán nas Pontes, non? Tradicionalmente acaban as festas e o pobo vaciábase, e agora é ao revés, non? Acaban as festas e cada vez hai máis xente. É certo que son turistas, é xente que ven de fora, é xente que está alquilando aquí, que está pernotando aquí, que está comprando inmobles aquí nas Pontes con moita frecuencia, porque consideran que é un lugar idóneo para pasar as súas vacacións. O lago ten esa vertiente e nós o reforzamos apoiando lóxicamente a quen quere darlle máis dinamismo ao lago e ao pobo, neste caso ao Club do Rugby, que leva tempo facendo este campeonato, mostrando a capacidade que ten de mobilizar xente e facer unha maneira, además, super respetuosa, educada e integradora, non? Co que o noso pobo. O Beach Rugby Vila das Pontes segue a ser unha das probas deportivas máis agardadas destas datas. Un éxito do que tamén é participe o Concello das Pontes e que sempre respalda esta cita que nesta sexta edición vai incluir un listado de actividades para todo tipo de públicos que van máis aló dos propios partidos, xa de por sí do máis interesantes. No fío da sustentabilidade organizamos, paralelo ao foro que imos a organizar, unha educación ambiental aberta a todos os públicos, pero bueno, un pouco enfocada tamén a eses nenos para xerar esa conciliación dos adultos que se queiran achegar a ese foro, que poidan deixar os seus nenos co instructor do CEIDA, con Jorge, que os vai levar a dar unha ruta, conocer como se recuperou a mina, que fauna, que floras se foi instaurando aquí no lago. Despois pola tarde sí que temos toda a parte deportiva dos nenos, a noite temos unha discoteca móvil para amenizar un pouquiño o terceiro tempo mítico do rugby, non? E despois o sábado sí que temos mogollón de actividades. Pola mañá ás 10 da mañá, gracias ao Centro Levaina, vamos a ter unha sesión de yoga aberta para todo quen se queira chegar a participar. Despois á 1 vamos ter unha pequena actuación musical para tipo sesión vermú, para amenizar un pouquiño ese descanso da comida. Despois, ambos os días, imos ter, gracias ao Centro Pegadas, un clínic sobre o zapato barefoot e as forzas de estabilidade do pé, que vai ser ás 5:30, despois ás 7:30 imos ter un taller de estampación co grupo Nómadas 24/7, que bueno, unha pequena tenda de artesanía que nos vai vir a facer aí un tallerito. A marxe do que será o torneo para mañá e como novidade, tamén se vai poñer en marcha a primeira edición do Foro Sostible Deporte Empresa, unha iniciativa na que tomarán parte Ence, Reganosa, Albac e o Instituto de Transición Xusta para presentar os futuros proxectos que terán as Pontes como escenario. Como sempre, o Club de Rugby facendo unha moi boa labor de incorporación por unha parte de canteira, de xente nova, de xente moza, para unha disciplina deportiva que atesora moitos valores positivos para a sociedade e como innovación, a incorporación dun foro de sostenibilidade de proxectos industriais que queren mostrar a cara da compatibilidade, non? Do medio ambiente, do ocio, do deporte, do noso lago, do espazo natural das Pontes, con plantación de proxectos industriais. Creo que unha
faciana que a sociedade exixe e que creo que hai que mostrar, non? Darlle oportunidade a proxectos industriais que teñen interés no noso territorio en contar como van a facer, como se van a desplegar, en que condicións de sostenibilidade pretenden implantarse. A nivel sustentabilidade, pois o rugby sempre foi un deporte que inclueu a todo o mundo, non? Hai moitos proxectos en España de rugby penitenciario, que é moi importante na reinserción deses convictos despois na sociedade. Hai moito apoio a familias en risco de exclusión para poder practicar un deporte diferente, nenos ao mellor que teñen problemas de bullying nas escolas, veñen ao rugby, se atopan o seu espacio e ao final se quedan para toda a vida. Era un pouco o que buscábamos, non? Ademais, pois, son empresas que creemos que van ter un futuro moi importante no noso pobo, a futuro. Bueno, buscamos confraternizar con eles, darlles un espazo aquí para que poidan falar desas actividades que levan a cabo día tras día, e xerar esa relación co pobo, non? Así as cousas, mañá das 11, no propio campo da competición arrincarán as distintas poñencias deste primeiro foro sostible. A semade está previsto que se realice un debate entre os presentes, ademais dunha roita polos arredores do lago, para que o público máis miúdo coñeza de primeira man o espazo natural e o proceso de transformación que viviu dende que a mina pechou as súas portas. Tamén mañá terán lugar os encontros nas categorías M15, M17 e de rugby inclusivo, xunto cos primeiros obradoiros e o sorteo dos emparellamentos da competición sénior que se vai disputar o sábado. Tamén haberá obradoiros de menoridades, clases de yoga gratuitas, unha charla sobre calzado respetuoso, un concurso de disfraces adicado a Simpson, música e, por suposto, diversión máis que garantida. E seguimos no lago, porque dentro dos días tamén poderemos desfrutar das novas mesas e bancos de canteiría que o Concello está a instalar nesta zona para complementar as de madeira, que quedaban incluso escasas ante a gran afluencia de veciños e de visitantes. O Lago das Pontes conta xa con novas infraestructuras, neste caso con 7 mesas e bancos que se suman ás que xa se instalaron no seu día coa apertura deste espazo público e que son de madeira. Ante a gran cantidad de veciños e visitantes que se achegan a esta zona e que aproveitan para xantar ou merendar a carón do Lago Pontés, dende o Goberno Municipal optouse por colocar estas novas estructuras realizadas en canteiría e que están a instalar os efectivos do Departamento Municipal de Obras. Polo momento, haberá que agardar uns días para que estes bancos e mesas se poidan empregar, xa que deben afianzarse no terreo. A marxe desta actuación, dende o Goberno Municipal están traballando tamén no deseño dunha ordenanza municipal para o propio lago, coa fin de regular o acceso das caravanas e a pernocta na zona, con normas específicas e un tempo máximo de estadía neste espazo. A isto sumarás unha normativa maiores para regularizar o acceso de mascotas, a xestión de residuos, o ruido xerado con dispositivos audiovisuais e incluso a posible reserva das mesas. A nosa atención tamén está posta nestas últimas horas en Les Neve. Continúa esa expedición, esa visita de 28 veciños e veciñas das Pontes á Vila Bretona irmanada coa nosa vila dende hai 35 anos e cun programa de actividades do máis entretido. A comitiva pontesa, que dende o martes está a participar nunha nova edición dos irmandamentos entre a nosa vila e a localidade de Les Neven, afronta xa o seu terceiro día en terras bretonas. Tras tomar parte onte no tradicional picnic coas familias, que tivo o entorno natural de Santa Gilda como escenario, á tarde tocaba a recepción na Casa do Concello, un acto que estivo presidido pola alcaldesa de Les Neven, Clodi Balcón, e que contou coa presenza da Edil de Cultura Luna Tenreiro e as dúas presidentas dos comités de irmandamento, Sara Ramos, no caso das Pontes, e Marie-Claire Breuve, na Bretaña francesa. A semana non faltaron os 28 veciños e veciñas das Pontes que toman parte nesta viaxe as súas familias de acollida nunha xornada de confraternidade e agarimo que serviu para conmemorar por todo o alto os 35 anos desta relación de amizade, un dos irmandamentos máis lonxevos de Europa. Houbo intercambio de agasallos, neste caso cunha obra pictórica co Lago das Pontes como protagonista e o agradecemento dos dous cabildos por estes 35 anos de relación e polo gran traballo desenvolvido a beiro dos respectivos comités de irmandamento. Xa hoxe tocou visita ao Parque de Atraccións dos Tres Curas, toda unha novidade con respecto a intercambios previos, e para os que preferiron apostar polo patrimonio, o destino foi a antiga manufactura de tabacos de Morlax, agora reconvertida nun centro cultural. Xa mañá haberá unha excursión a Roscoff, que ocupará a xenda íntegra da xornada, e para a fin de semana serán as familias de acollida as que escollan plan entre saídas á praia ou outros destinos de interese na contorna. O regreso está programado para o martes e farase en 2 xornadas, con parada nesta ocasión no País Vasco para pernoctar. Mentres aquí nas Pontes podemos desfrutar do último traballo pictórico do pontés Luís Torrente adicado ao mundo da música. A Casa do Peso acolle esta colección de imaxes a tamaña mesmo.
A Casa do Peso despedirase mañá da mostra A Música é o Mellor, a colección de debuxos que o pontés Luis Torrenta dedicou aos grandes nomes do rock, do R&B e do jazz de todos os tempos. A mostra que fusiona diferentes técnicas como a acuarela, as ceras, os rotuladores e a tinta. Conta con 60 debuxos en pequeno formato e toda unha viaxe visual polos xéneros e figuras que marcaron a banda sonora de varias xeracións. De feito, podemos atopar distintas seccións temáticas, dende as vacas sagradas como ser Elton John, Pink Floyd ou Rolling Stones ou Jimi Hendrix, ata un espazo dedicado ao jazz con nomes como de Miles Davis, Lester Young ou Charlie Parker. As grandes voces femininas tamén teñen o seu propio lugar, con retratos de iconas como Tina Turner, PJ Harvey, Janis Joplin, Aretha Franklin ou Patti Smith. E, por suposto, o rock e o pop españois contan coa súa esenza, grazas a grupos como Radio Futura, Los Ilegales ou ese ritmo cañí de las grecas. Unha dose de nostalgia que tamén garda moitos recordos, cun panel no que se recollen entradas orixinais de concertos de Manu Chao, Guns N' Roses, Bob Dylan, Iron Maiden, Los Suaves ou os Black Crowes, un detalle que convida aos visitantes tamén a facer memoria daqueles grandes concertos en directo de antano. A Música é o Mellor poderá visitarse, como dicíamos, ata mañá de xeito gratuito nos corredores da Casa do Peso. E a máis o Rugby Praia, a actualidade deportiva desta xornada tamén ben marcada polo Esteo, que está a esperar o seu rival na Copa de Galicia de Fútbol Sala. O Cidade de Narón ou o Sport Sala son os candidatos a medirse o equipo pontés. O Cidade de Narón ou o Sport Sala. Un deles vai ser o rival que se enfronte ao Esteo na súa estrea na Copa Galicia, que botarán dar o 29 de agosto. Os ponteses arrincan na segunda fase previa do coñecido como o Torneo do Cao, e que celebra a súa edición número 35 con 26 equipos e 3 fases previas, das que se irán os 4 conxuntos que por sorteo xa no cadro final se medirán o Parrulo, o Burela, o Noia ou o vixente campeón, o Leis de Pontevedra. Malia que haberá que agardar polo resultado do cruce entre naroneses e os de Culleredo, o cadro cando menos garante un inicio na competición ante un rival próximo xeográficamente para os de Iván López e que van a aproveitar esta primeira competición oficial para dar minutos a todos os seus xogadores coa fin de certificar o pase a seguinte rolda. Pois así rematamos, señoras e señores. Como sempre, mañá máis información aquí ás 9:30 da noite en As Pontes hoxe a 1:30 da tarde en Radio M 107.5 da FM e, por suposto, nas redes sociais do Concello das Pontes e na web aspontes.org. Teñan moi bo descanso.